Os estudantes afrontan unha nova proba de acceso á universidade. O alumnado de Galicia e da comarca está inmerso nos últimos exames. En uns días poderán inscribirse á selectividade deste curso 24-25 na Cabeira Novedades. Maio avanza e con el vanse chegando unhas datas que moitos alumnos da comarca e de Galicia tiñan marcadas en vermello, a selectividade. Un curso máis esta proba de acceso á universidade conta con cambios, tendo o seu nome xa que deixa de ser Abau para chamarse Pau, como no seu desenvolvemento. Este ano cambian outra volta máis os exames, os modelos de exames xa están publicados dende setembro por o cambio da nova legislación e setembro-outubro e son un perfil máis competencial, non tan memorístico, era o que buscaban. Algo que apunta pode ser positivo para o alumnado. Positivamente, comparado con estes últimos anos, o mellor non tanto porque ahora mesmo non hai optatividade, se pechou a optatividade que había nos últimos anos, co cal, tense, supón, máis esforzo e preparar máis a fondo toda a materia, non poder deixar unha parte sin tocar. De exames, despois, pois si, busca un pouco que a madurez e aí a preparación e os nervos van a templar moito a hora de decir, pois, bueno, isto podo sair adiante cos coñecementos porque busca máis que nada saber se sei redactar, nese sentido. Pero, bueno, penso que non vai ser o último cambio, non é un sistema que este fixo e falan de que o mellor para o ano que ven volve a cambiar, o cal en esas estamos. Este curso realizáronse cambios sen ter en conta o punto de vista dos docentes de bacharelato, polo que reclaman ter máis voz nestas situacións. Sen dúbida, porque a fin de contas somos nós os que traballamos no día a día con eles e somos nós tamén os que sabemos como van e o tempo do que dispós para preparar a materia, para explicar, e non ás veces ir a marchas forzadas porque o programa que che impoñen eles pois xe obriga a facer todo no mínimo tempo e polo ben do alumnado tes que dar toda a materia sí ou sí, que non che quede nada pendente. Esta selectividade será diferente, polo que os docentes tiveron que adaptar novamente as súas clases para poder preparar a proba. Non sabes exactamente por que camiño tirar. Este ano, afortunadamente, a finais de setembro, na maioría das materias xa se sabía como ia a ser o modelo de examen, entonces si pudeches planificar con tempo. Pero claro, se para o ano che volven a cambiar, pois é volver a cambiar, volver a mudar todo o que tiñas feito, readaptalo, para nós e tamén para o alumnado, porque iso é un cambio tras outro. Hai diferentes prazos para inscribirse dependendo de se o estudante repite a Pau ou vai logo de superar segundo de bacharelato. Está aberto para alumnos que remataron en anos anteriores e que queren ou presentarse este ano a selectividade ou volver a presentarse para subir nota, leva aberto desde este luns, desde o día 5 ata o día 19. Para o resto do alumnado vai a estar aberto do 16 ao 19. Alumnado de segundo de bacharelato que está a vivir os seus últimos días de curso entre exames e repasos. Non, por así decirlo, en capela, pero casi xa están cos derradeiros exames. No noso caso teñen a avaliación o vindeiro xoves, día 15, pola tarde, e aí xa terán as notas tamén, e despois, bueno, pois empezarán a preparar selectividade, esperemos que moitos e moitas, e se non, pois preparar os exames extraordinarios para ter unha segunda oportunidade no mes de xuño. No IES de Lladoura hai máis de 50 estudantes de segundo de bacharelato e ata o vindeiro 15 de maio non saberán cantos acudirán a principios de xuño á selectividade. Na meirande parte dos casos, afrontan esta proba sen saber o 100% que queren estudar. É moi difícil que a estas alturas teñan claro, hai algúns casos que sí que os teñen claro, pero non é o primeiro ano que hai un cambio de opinión destes de última hora e decídense por outro grao. Pero, bueno, aí tes razón que sí que están en función da nota que teñan en selectividade e que poidan entrar despois en determinados graos. Os vindeiros 3, 4 e 5 de xuño desenvolverase a convocatoria ordinaria desta nova Pau, mentres que a segunda está fixada para a primeira semana de xullo.